inventei un concepto, como inventei o de criterio afectivo ou de ferida existencial, que é tempo emocional. Esta idea de buscar unha forma de nomear cousas que eu na miña vivencia non atopaba algo que as definise, non? Vou explicar o que é o tempo emocional. É algo cru, pero tamén é fermoso e esperanzador. É moi bonito o que vou falar. Eu comecei a pensar hai moito tempo, non? Neses bloqueos a veces que temos por falta de xestión emocional, non? Que nos deixan aí nun punto morto, que non avanzamos. Empecé a falar de sociedade inmadura, de que vexo moitas persoas, pero moito máis atascadas aínda do que estaba eu. Mais eu son humana, estou no mundo e pasei por todos eses procesos. O que digo non é que eu estou vendo o mundo desde aquí, non? Desde o meu balcón. A sociedade inmadura que nace desa falta de xestión emocional. Arrastramos as emocións sin xestionar, unha auténtica mochila. Arrastramos a frustración polos soños que non se cumpriron. E a sociedade púxose moi dura para cumprir, non? É dicir, esa frustración porque non somos quen de aceptar, pois mira, isto xa non. E ao mesmo tempo pasa a vida e a veces temos novos soños, sen soltar outros, non? Os soños deberíamos, antes de incluir un novo, deberíamos decidir, pois eu a isto xa renuncio. E renunciar sería, se se dá todo na vida, pois igual sí, mas eu xa non vou pensar máis niso. Desde nese punto, non? Que dixo eu de bloqueo, é como que as emocións volven, e ao mellor é unha emoción bella e volve como se estiveses vivindo iso. Isto ten moito que ver coa memoria emocional. Así que esa xestión tamén require de facer da memoria emocional que a sentimos no corpo algo que xa non nos bloquee, que xa non nos desborde. Por iso hai que xestionalo. Vai quedar para sempre en nós, mas que non se viva como se estivese ocorrendo. Daquela, anoteino así, non? Unha emoción que está ancorada en nós e que a nós nos ata a ela, sí? Por non saber resolvela. Isto respecto do pasado. E logo estaría a idea de respecto do futuro, eses soños que vou metendo, non? Atadas a soños do que seremos no futuro. Cando isto pase, cando isto estea ben, cando me pase. E aí a veces hai un pensamento máxico. Porque a veces pensamos, cando todo isto se dea, e pensámoslo dunha forma pouco realista. Isto, ao mellor ti tes que ver o teu contexto e dis, mira, isto non se vai dar. Sí? E non proxectarme ao futuro desde un pensamento máxico de que vai pasar algo e daquela todo vai cadrar, non? Tamén me dei conta desta idea de aquilo do pasado que eu hoxe teño saudades, non? Falamos da saudade como se fose unha cousa fabulosa, maravillosa, pero a saudade pode ser moi insán. Pode ter idealizando un pasado que foi bonito, pero polo que sexa non se deu, sí? Idealizando soños que estaban ben, pero que non fai sentido soster. Nacería un pouco ese proxecto a futuro desde o pasado, non? É como unha idea de isto non se deu, pero no futuro, cando todo cadre, querer coma revivir o pasado, recuperar isto, que eu falo desde a filosofía dos afectos. Isto no amor, todas estas cousas que eu falo de non pechar portas que ten a xente, é iso. Hoxe non son capaz de vivir este vínculo, pero eu máxicamente penso que un día vou poder, non? Non quero soltalo, quero unha porta entreaberta, porque cando pase algo que vai ser, non sei, vai vir aquí Santa Rita, non?
bendecirme, eu vou ser quen e vou volver ao pasado. É dicir, tanto esta idea de coller do pasado e vivilo no futuro, como a recrear no futuro, pensando naquilo que non foi. Eu creo que se entende. Anotei así. A incapacidade de sentir nace dunha emoción interna ante un estímulo imaginado, que pode ser unha lembranza, mas sabemos que a lembranza é a veces traizoeira, non? Ou dun desexo, dunha ilusión. E daquela eu, aquí, como nun mundo interno, a emoción que sinto corresponde a algo que xa pasou ou a algo que eu teño a ilusión de que pase. Ese tempo emocional, que eu decidín chamarlle así, está desconectado do presente. A emoción non se dá no momento presente e segundo o que está acontecendo é o que eu teño. Sería como unha vida emocional que vive entre o pasado e o futuro e salta por riba do presente. Esa idea da sociedade de que nos anima a non sentir, non? Porque sentir é moi bonito e moi duro a veces. E non se pode desconectar o bo do duro daquela. O tempo emocional é algo interno teu, onde ti decides sentir só aquelas cousas que non tes que enfrontar, das que non te tes que responsabilizar, o pasado que non foi, o futuro que está por vir. E saltas por riba do presente, que sería o momento de sentir isto que pasa agora, do que eu si me podo responsabilizar. Ao fin, o presente de hoxe, isto é moi filosófico, é o pasado do mañá, é aquel futuro que eu imaginei, mas decido non sentilo. Como non corresponde ao presente esa emoción, é inxestionable. Isto é a idea tamén que eu falei bastante de sociedade evasiva. É fabulosa esa emoción porque me evade, é unha ferramenta de evasión do que de verdad acontece. Está aí síntela, mas é inútil, para ti non é inútil, ou seja, para ti non é útil, pero sí que che permite desconectar hoxe da túa realidade, non te fai afrontar. Daquela, eu diría, o tempo emocional é medo, é unha sociedade medosa. Bloquéanos, pero permite unha supervivencia humana mínima. A persoa síntese viva, non polo que experimenta, non polo real, senón polo que puido experimentar, e polo que sexa non se dou, ou evadiuno, porque hoxe estou evadindo, non? E mañá queixareime de que hoxe non fun quen de vivir isto. E permite tamén vivir a ilusión. A ilusión é unha cousa fabulosa e axuda á supervivencia, sí? Daquela tamén, esa supervivencia emocional na ilusión de que a próxima vez será mellor, no futuro, cando todo se dea, será mellor. Bueno, eu creo que se entende así. O tempo emocional, anoteino así, sería unha percepción subxectiva do tempo, pero non a nivel cuantitativo, senón cualitativo, que está marcada por emocións non resoltas. E aí non están resoltas, unhas porque están no pasado, pero eu podo quedarme ca parte que quero porque non as teño que enfrontar, senón só vivilas naqueles puntos que quero. Outras non están resoltas porque están no futuro. Eu podo, nunha ensoñación, non? Desde a imaginación, podo sentilas. E aquí tamén podemos falar de sociedade inmadura cando pensamos neses pensamentos máxicos, nesas
soñacións, nese, é que eu imagínome no futuro, e permitimos vivilo sen tomar decisións sobre esa emoción. É medo ao pasado, ao pasado, a dor non resolta, a felicidade a que non me entreguei, porque o non sentir ten as dúas versións, non? Por non doerme moito, tampouco me permito disfrutar o bo, non? É medo ao futuro, a incerteza, e isto é un medo superhumano. O noso cerebro non soporta a incerteza. Mais fai esa proxección imaginaria que evade tamén ese medo que temos. O propio medo ao paso do tempo. E afrontar o paso do tempo sí que nos leva a buscar sentido existencial. É tamén o medo ao presente, é o medo a sentir, é o medo a responsabilizarme, a afrontar isto, vivilo, sentilo, e de cara ao futuro, en vez de estar idealizando, dicir, no futuro, se isto non sae ben, eu xa o resolverei. E isto ten moito que ver coa autonomía emocional, e que se fala tanto ahora de apegos cun apego seguro, cunha capacidade, eu sei que eu emocionalmente vou resolver, vou poder sobrevivir, xestionar a emoción, e pase o que pase, se sae ben, moi ben, e se sae mal, ou as dificultades que haxa no camiño, que sempre as vai haber, eu vou poder enfrontalas. Por iso é medo. É medo a non poder enfrontar. E esa, ao final, é a sociedade da evasión. Si que é. Anoteino tal cual, pasado e futuro, como se fosen tempos habitables, que non o son. Aquí podería darlle as gracias a ChatGPT, a inteligencia artificial, ten moitas cousas boas, é que eu viaxo moito ao traballo, paso moito tempo no coche, e a veces vou sen música nin nada e vou pensando, non? E ademais tive a oportunidade de ter traballos que me permitiron pensar. E a veces teño unha idea, solto ya a ChatGPT e digo, gárdame isto. E sobre o tempo emocional, hoxe pedinlle, recupérame esa especie de aforismos, non? Que che fun dando sobre o tempo emocional. E sorprenderonme algúns, son maravillosos, vou nos ler, porque son unha maravilla. Anoteinos para retocalos un pouco. O tempo emocional é un tempo íntimo, case secreto, que corresponde ao non vivido no pasado, a veces por medo, e ao pendente de vivir no futuro, que é incerto. É un tempo que deixa o presente sen resolver. O tempo emocional é unha distopía interna. É sentir fora do tempo. Na incapacidade de sentir realmente, nace unha vida emocional non resolta que vive entre o pasado, coa lembranza, e o futuro coa ilusión. Saltando o presente, que é o único tempo fértil e real. O tempo emocional corresponde a unha sociedade que nos anima a non sentir. E é a nosa humanidade reclamando a súa vida. Reclama a destempo para sobrevivir emocionalmente. É a nosa humana vivindo como a unha recén de si mesma. E iso é a persoa funcional en sociedade, a exitosa, a que nos din que admiremos. O non sentir a tempo provoca que non saibamos realmente o que queremos. As emocións existen desconectadas da túa vivencia real. Unha sociedade de persoas que non saben que queren é unha sociedade manipulable. É unha sociedade sumisa. Pois vai querer o que lle digan. Non será crítica, porque non estará procesando
a súa vivencia en tempo. E todo isto nace da experiencia propia. Eu dixen por aí xa en varios vídeos que eu entendín nos últimos anos aquilo que dicía Carl Jung. O texto é este, non? Carl Jung dicía que a ferida é a fenda pola que entra a luz. Un día eu sentínme tan ferida, e esa ferida era tan fonda, que tiven que mirar. E sí que entraba a luz. Observei cada recuncho, e daquela entendín que esa era a que eu dei en chamar unha ferida existencial, porque me facía preguntarme quen son eu. Deixei de vivir no pasado, naquilo que foi bonito, pero non se deu. Deixei de pensar en materializar ese pasado no futuro, ou de recrealo. Abandonei ese tempo emocional, iso que eu tamén dei en chamar tempo emocional, para vivir en tempo real. Coas emocións que me pedían paso, que a veces querían desbordarme. E houbo días que o real non era nada bonito. E sentín carraxe polo injusto. Sentín tristeza pola perda. Sentín vergoña polo que non fixen ben. Sentín culpa por aquilo que non souben facer e que o paso do tempo non me permitía ir resolver xa atrás. E tamén sentín plenitude por ver a realidade. O deixar de vivir na distopía do meu tempo emocional, puiden apousar no presente. E a veces non era bonito, pero era real. Era verdadeiro. E aí existín plena. E non sempre é doado, nin sempre é agradable. Pero todo, no presente, é real. E aquí estou, vivindo, existindo.